non se pode entender o libro fora deste contexto dos cambios radicais das telecomunicacións e dos cambios radicais que se producen no ser humano e nas sociedades no ámbito da globalización, porque hai que entenderlo así, e agora no ámbito da crise, dunha crise económica que tamén é unha crise energética, que tamén é unha crise medioambiental, que é unha crise de materias primas e onde aparece, Al Gore predicaba isto moi ben, onde aparece as novas tecnoloxías como unha alternativa a ese deterioro, a ese estragamento das materias primas no mundo e as posibilidades de telecomunicacións e de comunicación instantánea por riba do tempo, neso que se chama en tempo real, en calquera lugar do planeta. Hoxe non deixe de ser asombroso e a mí recordamos os tempos primitivos, non deixe de ser asombroso que podas estar en Nova York, que podes estar en Australia, que podes estar en Buenos Aires, cerrando edición da revista Grial, pois uns en Santiago, outros en Vigo, outros colgados nun aeropuerto e outro en México, e con un móvil, e con unha wifi e un portátil. Pois a ver, manda maestro, como queda este PDF? Non, súbelle 2 puntos, vai xendo 2 puntos, cambia esa fotografía, mandoche esta outra que teño no portátil e vai para aí. E de repente cerrar así edición. Ou escribir a crónica para o xornal de turno e mandala e en segundos está na redacción e está entrando en máquinas e a veces ti entras directamente na maqueta. Esos son fenómenos que non falamos de fenómenos como o do correo electrónico e demais. E nesa revolución, que é unha revolución fundamental que afecta a novas maneiras de relacionarse, a novas maneiras de acceder a información, a novas maneiras de consumir ocio, etc., é onde hai que enmarcar necesariamente o mundo e a revolución do libro. Desde aquela primeira aparición de Ted Nelson cando falaba a finais dos anos 60 do hipertexto, que era a novela de Cortázar, Rayuela, pero levada ás novas tecnoloxías e ao ordenador, ou aqueles, o proxecto Xanadu, por exemplo, o primeiro proxecto Gutenberg, que intentaba crear aquela biblioteca universal, que era unha cousa que se falaba moito. Algún día habrá, o proxecto Gutenberg nos anos 70 intentaba digitalizar libros para que algún día pudese ao público acceder a eles. Pois iso é unha realidad, está aí na rede, a web, e a través de fenómenos como Google, etc., está funcionando ben. Que pasa? Pois que o que se ha lanzado agora ao mercado é que isto empeza a aparecer como unha realidade de mercado e empezan a aparecer empresas e tecnoloxías, por tanto, e avances tecnolóxicos que intentan crear espazos de consumo e comercializar e entrar na rede de mercado con todo este material e toda esta tecnoloxía que, como dixen antes, é irreversible. Isto non ten marcha atrás. Outra cousa é a velocidade de cambio, outra cousa son os calendarios ou os ritmos en que se vai implantar todo isto. O que está sucedendo agora, basicamente, son 3 cousas, na miña opinión. Todos os anos, eu a primeira vez que escoitei falar dun xeito abraiante de que o libro está morto foi en a feira de Frankfurt no ano 1995, 94-95. Aí anunciaban que o libro está morto, acabouse. Bueno, claro, todo o mundo estaba anunciando todo tipo de cacharros que quedaron obsoletos o ano seguinte, se ninguén falaba, porque dá vergonza ir por ali con aquel cacharro maravilloso que comprara para poder leer os libros que ia a ler e que non había en ninguna parte e que ademais non se sabía quen os ia a ter nin cando iban a estar. Bueno, cíclicamente iso ven e vai. Este ano non, o ano anterior, Frankfurt volveu ser o ano do libro da revolución electrónica. Por que? Porque as grandes empresas van lanzando periódicamente os seus artefactos. Apple lanza o seu artefacto, antes Amazon lanzou o seu artefacto. É verdade que desde o 1996 Amazon empeza a vender na rede de produtos, como se venden outras cousas, como se vende roupa, como se venden viaxes, etc. E Amazon empeza a vender na rede libros. Agora Amazon está dicindo que xa vende máis libros electrónicos que libros en papel. Non é certo. Porque Amazon ten que vender o seu artefacto que está sendo desplazado do mercado polo iPod de Apple. E se non o vende rápido vai perder millóns de dólares. Por tanto, ten que crear o incentivo e a ansiedade de consumo para que consigamos o artefacto que nos ofrece moitas cousas e ao final nos vamos a encontrar con que dentro de un ano hai outro artefacto que o cambiou. Quero decir que estou negando o proceso e a deriva? Non.
Estou dicindo que estamos nun momento enormemente confuso, semellante, e os presentes terán en memoria, semellante ao que ocorreu co vídeo, por exemplo. Recorden o Beta, o VHS e o 2000 pelexando no mercado para ver quen colocaba os seus produtos. E ao final pelexaron e todos teníamos na casa cintas que non podíamos ver nun artefacto, no outro. Logo vendían os lectores que podían ler nos dous, pero non lían no 2000, pero lían no Beta, pero logo non lían no VHS, e ao final un día veu alguén e arrancou con todo e puso ali un DVD. Entón escollimos as cintas, eu ainda teño a casa chea de cintas de vídeo e xa non sei para que sirve. Pero es que agora xa o DVD está borrándose do mapa. Por tanto, isto ten un problema de velocidade de cambio. E co tema do libro digital, eu creo que hai varios problemas. O primeiro problema é o negocio están facendo as operadoras. Neste momento, esa revolución da tecnoloxía digital, onde quen se está forrando son as telefónicas. E todos os móviles e todo ese tipo de operadoras. Os segundos que agora queren facer a operación son os fabricantes da tecnoloxía do que chamamos os artefactos. Pero, que hai aquí dentro? E aí está a clave do futuro para o libro, os contidos. Nesta tendiña tendiña é unha maneira de falar, nesta tenda de Apple, que estaban facendo todos estes? Eu fui a ver. Videoxogos. Básicamente videoxogos. Eu teño, cada vez que cruzo o Atlántico no avión, e cruzo un par de veces ao ano, cada vez que cruzo o Atlántico o avión, neses avións enormes de 400 plazas, sempre miro que está facendo a xente nas 11 horas de viaxe transatlántico, non? E hai muitísima xente xa con artefactos digitais. Pero, tres lectores, é dicir, leendo, o que chamamos ler. O resto, o que fai a xente é ou videoxogos ou películas. Polo de agora está así a realidade. Non digo que non haxa son a xeración que entra. Teño un fillo de 29 anos que si xa lee nestes anos. Determinadas cousas. Lee material técnico, accede a bases de datos informativas, pero eso xa nos pasa a nos, cando estamos escribindo un ensayo, un artigo, un informe, calquera cousa de rede, e isto como, espera, e vas á rede, e picas a Wikipedia, que onde está a sabiduría universal, e aí aparece, ou aqueles contactos que tens, e ves, curioseas, e volves, e tes abertas a veces 2 e 3 fiestras dentro da propia computadora para poder escribir o teu traballo. Evidentemente, o mundo cambiou, e nós estamos cambiando con ele. Pero que é o libro, o que é a lectura, o que é a novela, por exemplo, o que é o ensayo, o que é a filosofía, o pensamento, o que é a chamada lectura intensa, aínda non se fai na pantalla. E vai pasar tempo hasta que se faga na pantalla. Nos publicamos agora, e perdón pola cuña publicitaria, na revista Grial, o próximo libro da revista Grial, dedicámoslo á lectura digital. Bueno, falamos destas cousas. Realmente aquí hai moito máis que falar, pero falamos destas cousas. E a lectura intensa, é dicir, nós todos, os que temos o hábito da lectura, lemos en diagonal, lemos moi a lectura rápida, que se chama, vas focalizando determinados puntos de lectura e vas saltando e lees por bloques e te quedas cas ideas. Para acceder ao coñecemento, e isto está na psicología didáctica, moi estudiada, para acceder ao coñecemento, é dicir, para interiorizar a información e convertila en coñecemento dentro do cerebro, necesitamos lectura intensa, necesitamos leer en procesos asimilativos no discurso que chegue a nós. Eso ten un ritmo e un tempo, incluso un consumo enerxético que está medido. Non é posible aínda facelo na pantalla tal como está hoxe a pantalla. Eso só se fai no papel. Que quere decir? Que non se vai poder facer na pantalla? Seguramente sí, porque a pantalla está cambiando. A tinta electrónica son pasos importantes, igual que antes existiu a finais dos 60 ou dos 70 o papel electrónico, agora a tinta electrónica. Isto todo, como dixen antes, é irreversible. Estamos
nun novo tempo.